Hay un profundo debate en estos momentos entre diferentes ciudades galegas, en concreto Santiago y A Coruña, que se están a posicionar para albergar a sede da Axencia Española de Inteligencia Artificial. Sí, me gustaría saber cal é a posición da Xunta de Galicia, máis alá de querer que esa axencia se instale en Galicia. Cal é a opción pola que aposta a Xunta de Galicia, Santiago ou A Coruña? A opción pola que apunta a Xunta de Galicia é aplicar a inteligencia natural, non artificial, e apostar pola ubicación que teña máis probabilidades en base aos criterios que aprobou o Goberno de España para traer a Galicia a sede da Axencia Estatal de Inteligencia Artificial. E por iso, traballamos co nodo constituído ao efecto, que seleccionará a candidatura idónea en función desas características aprobadas polo Goberno, e nos indicará ou nos asesorará sobre cal sería a que ten máis probabilidades de tener para Galicia esa sede, e nos escoitaremos con moita atención esa recomendación. E a mí sí que me gustaría que os alcaldes deixaran a un lado os localismos e que tamén aplicaran esa inteligencia natural para conseguir que Galicia teña unha candidatura forte que consiga atraer a nosa comunidade autónoma esa sede da Axencia de Inteligencia Artificial.